Mire, señoría, nos vamos a crear e vamos a atender 1.100 dependentes máis este mes. Eso significa que, a pesar de que cando chegamos ao goberno a ratio de dependencia era do 30%, vamos a chegar ao 64% actual, máis as plazas que crearemos durante este ano 2016, 1.100 máis durante este mes.